O Arosa segue sen poder pechar un dos peores sucesos da súa historia, a caída do utillero José Manuel García, Pepe, no 2015. O club xa tivo que indemnizalo con case 200.000 euros ao confirmarse que mantiñan unha relación laboral. A acusación particular abre agora a vía do penal e solicita ao presidente unha pena de 3 anos de cárcere e unha indemnización de 400.000 euros. Se le acusa por la comisión de un delito contra el derecho de los trabajadores y otro de lesiones imprudentes y, respectivamente, la acusación particular solicita una pena de 3 años de prisión y la acusación pública, en este caso el Ministerio Fiscal, solicita una pena de 2 años de prisión. En ambos casos, con también interesando una condena al pago de una responsabilidad civil por parte de la acusación pública asciende a unos 150.000 euros y por parte de la acusación particular se nos va la cuestión a los 400.000 euros, ¿vale? Dentro dos 170.000 euros que pide a Fiscalía, inclúese unha sentenza do xulgado número 4 de Pontevedra que aumentou o recargo de prestacións do 30 ao 40%. El recargo se fijó en un 30%, la capitalización, digamos, la traducción económica de ese 30%, si no me equivoco, eran sobre 28 o 29.000 euros que están pagados, y ahora se han incrementado en un 10%, la sentencia no es firme, de hecho se va a recurrir, se van a incrementar pues en 10, 15.000 euros más. No creo que la broma, entre comillas, vaya más allá de eso. A directiva da Federación Galega quixo mostrar o seu apoio tanto a Arosa como a Manuel Abalo. Rafael Louzán anunciou que asumirán parte dos custos da defensa e adiantarán á entidade a cantidade que lle corresponde polos dereitos televisivos desta tempada. Desde que Manolo se puxo en contacto con nós, xa puxemos en marcha, evidentemente, un certificado que permite que unha póliza gestionada polo club, co aval, en este caso, e coa certificación do secretario general da Federación, pois poidéramos obter esa póliza que permite, de alguna maneira, pois que en este momento hai unha parte desa fianza pois que se poida facer en base a esa cantidad que vai a recibir de dereitos de televisión que se aproxima aos 40.000 euros que vai a recibir o Arosa desta temporada 18-19, non? O abogado do club espera que o xuizo oral comece antes de agosto.